Estamos aquí hoxe neste día tan especial como é o noso Día das Letras Galegas, inaugurando por primeira vez unha biblioteca rural, dándolle unha segunda vida a esta escola unitaria que nos trae gratos recordos, porque casi todos os que estamos aquí presentes pasamos por ela, e como non podía ser de outro xeito, e gracias a aceptación que nos fixo aquí a nosa, que xa consideramos madriña, porque Guadalupe xa é da casa, e xa ao recibir a nosa chamada xa non dou outra resposta que sí. Entonces estamos moi agradecidas por a súa parte que este hoxe aquí apoiándonos facendo esta presentación ca súa obra. Deixámosvos que ela vos explique mellor e despois pasaremos o contacontos arriba para os nenos na aula onde temos a exposición de fotografía. Graciñas a todos e deixámosvos con Guadalupe. Por me chamades Eva e todos vos para estar aquí. Para min é un honor enorme e sobre todo cando me dixestes que era para contar os contos os nenos, que é o que máis me gusta, contar contos e os nenos, pois xa dixen, por suposto que vou, por supostísimo. E nada, non traio nada preparado para adultos, traio cousas preparadas pero para nenos, así que non teño moito máis que dicir. Gracias, que é un honor, repito, e sobre todo por este día tan especial, o Día das Letras Galegas, en honor a Luisa Villalta, que en paz descanse. Nada, moi agradecida, de verdade. Moitas grazas para todos. Vamos os libros o conto aquí? No, a nosa idea é que se faga na aula onde temos a exposición de fotografía, que, por certo, os que xa coñecedes, aproveitamos para que botades unha ollada, porque son unhas fotos da nosa compañeira Milagros, que son dedicadas ao entorno rural. Vale, as nosas tarefas labregas, culturais, que é digno de ver, con un realismo especial, excepcional. Graciñas, acompañarnos nese contacontos. Unha puntualización, están preciosas, que xa as mirei, son super bonitas, de verdad que merece a pena ver esas fotografías, e que non solamente, quería dicir, non solamente están invitados os nenos, podedes escoitar o conto, pois todos os maiores tamén, vale? Gracias. Imos escoitar varios contos, porque hoxe o día, sabedes que día é? O día das letras galegas, perfecto. E os libros que teñen letras, e os libros teñen letras tamén galegas. Vale, este era en castelán, pero eu vou publicar en galego, que é un conto que me gusta moito, vale? Que se titula Don Miedicas. Despois vamos contar tamén o Color Branco, o Camino Valentino, vale? Vamos contar máis contos, vale? Sabedes o que é este? Moucho. Sabedes a palabra moucho? En galego. Moucho. Este é un penedo, unha pedra moi grande. Este é Don Miedicas. Vamos contar o conto. Empezamos. O pobre Don Miedicas dáballe medo todo. Todo lle daba medo. Co máis mínimo, asustábase e tremía como un flan, así. Por eso ten esta forma. Aquí vivía el, nesta casiña, aí separado de todo, porque aquí lle tiña medo a todo e a todos, a todo o mundo. Unha mañá, Don Miedicas despertou co son dunha follita que caera dunha árbore e batera contra a súa ventá, así. ¡Ah! ¡Oh, no! Berrara el. Que foi eso, un terremoto? É o fin do mundo! E tapouse, casaba así. Ai! Estivo unha hora, escondido
debaixo da sábana, así. Ai, Dios mío! Ai, tremendo como un flan. Ao cabo dunha hora, sacou a cabeza de debaixo da sábana, mirou así, a un lado, a outro. Non hai nada. Menos mal. Baixou a almorzar. Baixou as escaleiras, encheu unha taza de cereais, botou leite por riba dos cereais, os cereais fixeron... Oh, non! Disparos! Escondeuse debaixo da mesa. Oh, meu Deus, socorro! É a guerra! Estivo 2 horas, escondido debaixo da mesa. 2 horas. Ao pasar as 2 horas cansouse porque o seu estómago decía: que fame teño! Estes cereales que teño aquí en riba, a ver se os podo comer. E comeunos, non pasou nada. Despois de almorzar, o médica saiu a dar un paseo. Estaba andando polo bosque cando de súpeto viu unha miñoca que sacaba a cabeza do chan. Oh, non! Iso! Unha serpe vaime comer! Iso non me digas! Auxilio! A miñoca dixo: e que lle pasa a este? Nada. E meteuse no furado. Aí estivo detrás dunha árbore, non me digas, 3 horas escondido. 3 horas detrás dunha árbore. 3 horas despois, don Medica sentiuse o suficientemente valente como para sair de detrás da árbore. Mirou a un lado e a outro e dixo: non hai nada, menos mal. Ou si. Así que, ahora seguimos contando despois de resulta que escoitou isto. Un home que estaba roncando porque estaba dormindo ali. Oh, non, león! Dixo a Medica, tremendo así como un flan. E de tanto que se asustou, caeu desmayado. Así. E canto estuvo no chan? A ver se adivinades, cantas horas? 4 horas desmayado. Do medo que pasou. Claro, con tanto ruido, o señor despertou, dixo: que pasa aí? Ah, este hominio, que lle pasaría? Asustouse. Bueno, esperou 4 horas, e cando despertou, don Medica esfarrou: un xigante! Anda, por favor, tranquilo, eres un pouquinho asustadizo, verdade que sí? Ai, sí. Díxelle: tranquilo, a ver, como te chamas? Medicas, díxelle. Ai, eu tamén era asustadizo, sabes? Pero vouche contar o meu segredo para non ter tanto medo. Queres que cho conte? Sí, por favor, díxelle don Medicas. Só tes que contar ata 10. Cando vexas unha cousa que che dá moitísimo medo, contas hasta 10. Así, contamos todos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esa está, esa che pasa o medo, prometido. E marchou. Abur. Despediuse.
Don Medicas decidiu volver á súa casa. Cruzando o bosque, pisou unha rama. Crac! Ah! Pero acordouse e contou até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Funciona, era unha rama, non era para tanto. Era unha ramiña, fixo ruido, non pasa nada. Vale, e despois viu un moucho ali arriba nun penedo. Ah! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E dixo, a ver se me axudas, o mellor sabes esta canción. É unha adaptación dun poema de Rosalía de Castro, ainda que digáis que non, esta canción que di: eu ben vin estar o moucho en riba daquel penedo, non che teño medo moucho non che teño medo, eu ben vin estar o moucho en riba daquel penedo, non che teño medo moucho non che teño medo. Máis rápido. Eu ben vin estar o moucho en riba daquel penedo, non che teño medo moucho non che teño medo, eu ben vin estar o moucho en riba daquel penedo, non che teño medo moucho non che teño medo, dixolle, e foi super contento para a súa casa. Feliz foi. Dixo, non teño medo, viu que só se trataba dun moucho. Uf, que ben! Bueno, só bueno, eu creo un coche, perdón, que me saltei. Funciona, desde entón, Don Medicas cambiou. Agora xa non treme, nin berra, nin se agacha debaixo das sabas. Bueno, non tanto como antes. É unha Malvina. Bueno, eu utilicei esa música para facer unha canción dedicada a Don Medicas que di: o pobre Don Medicas ten un medo que flipas, dos pés ata a barriga, treme como un flan. O pobre Don Medicas ten un medo que flipas, da testa ata a barriga, treme como un flan. Pero ahora, a segunda parte di: pero o señor Medicas agora non ten medo, agora xa anda ledo, funcionou o plan. Pero o señor Medicas agora non ten medo, agora xa anda ledo, funcionou o plan. Ben! Espanta el coelhinho branco y la hormiga le pura a la barriga. Ahora con la hormiga en la barriga. Yo no tenía miedo y entonces también. Tiña medo, é que trata de Eu medo. jalo. Os contos de hoxe tratan do medo, pero non hai que ter tanto medo. Hai que ter o mellor algunhas cousas, pero non a outras. Sí, el conejito está. Empezamos a conto, sí? Triste. Era unha vez un coelliño branco. Un día foi buscar coles á horta para facer un caldiño. Cando o coelliño volveu a casa, atopou a porta pechada. Quen é? Preguntou un bozarrón desde dentro. Son eu, o coelliño branco, que vengo de coller coles e vou facer un caldiño. Pois eu son a cabra cabresa, e como non marches, salto-che encima da cabeza. O coelliño foise de ali correndo presa.
Poeciño atopou un boi e pediulle axuda. Eu son o Poeciño branco e fomos carcoles á horta. Volvín a casa para facer un caldiño, pero non estaba a cabra caburra, que me salta encima e me espaturra. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Dixo o boi mentres marchaba. O Poeciño seguiu andando e atopou un can. Eu son o Poeciño branco e fomos carcoles á horta. Volvín a casa para facer o caldiño, pero nela está a cabra cabraza, que me salta encima e me esmagafa. Queres vir comigo? Eu non vou, que teño medo. Dixo o can mentres marchaba. O Poeciño seguiu andando e andando e atopou un galo. Eu son o Poeciño branco e fomos carcoles á horta. Volvín a casa para facer o caldiño, pero nela está a cabra cabralla, que me salta encima e me escangalla. Queres vir comigo? Non. Eu non vou, que teño medo. Dixo o galo mentres marchaba. O Poeciño seguiu andando cada vez máis triste. Vedes como temos o medo? Sen esperanza de poder volver xa nunca máis a súa casa. Pero atopou unha formiga, que lle preguntou: que che pasa, Poeciño branco? Que fomos carcoles á horta. Volvín a casa para un caldiño, pero nela cabra cabruxa, que me salta encima e me esmaguxa. Pois eu vou contigo, dixo a formiga. Non te teño medo a unha cabra caprina. E os dous volveron á casa do Poeciño e petaron na porta. Aquí ninguén entra! Dixo un voceirón desde dentro. Xa está a cabra cabresa, que vos salta encima da cabeza se non marchades a presa. E dixo a formiga: pois eu son a formiga rabiga, e como non abras, furo-che a barriga. A cabra cabrisa deulle un ataque de risa. Entón, a formiga rabiga entrou polo burato da pechadura, achegouse á cabra e zas! Meteulle unha picada no gandullo. A cabra fuxiu como un foguete, dicindo: eu son a cabra cabresa, esta casa non volvo, porque non me interesa. A formiga rabiga abriu a porta ao Poeciño branco. Coas coles fixeron un caldiño, comérono e a min non me deron, porque non quixeron. Sabedes este conto? Sí. Es no cole. Trátase dun peregrino. Sabedes o que é un peregrino? Sí. Son esos peregrinos. Que é un peregrino? É unha persona que vai camiñando hasta Santiago. Hasta Santiago. Entón, cada vez hasta Fisterra. Vendes de Santiago. É que temos un... Que vai a vender hasta Fisterra. Seguen o camiño e hasta Muxía tamén. E despois aquí veremos un mapa. Un mapa que puxemos Antón e Maiseo. Que echamos Antón e meu fillo. E fixemos, mirade, puxemos entre os dous este mapa do camiño de Fisterra a Muxía, que, bueno, vai sendo este. E van moitos peregrinos que fan o camiño hasta Santiago, acaban logo facendo hasta Muxía, ou hasta Fisterra, ou as dúas. Vale, bueno, imos contar. Bo camiño Valentiño. Bo camiño Valentiño. Bo camiño Valentiño. O pingüín Valentiño decidiu facer o camiño. O día de partir, ninguén o foi despedir. Saíu pimpante lixeiro, coa cantinflora e co sombreiro, non levaba máis. As mãos nos petos e o pano amarelo.
Mais na metade do sendeiro afuciñou como outeiro o camelo sempre locuaz, observou moi pertinaz. Onde vas, bo amigo, sen bordón e sen abrigo? Cubrilo cunha capa e obsequiouno cunha casaca. Un pouco menos lixeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo, no sombreiro unha capa e aferrado a casaca, seguiu feliz e divino o pequeno peregrino. Bo camiño, Valentiño! Ao subir unha cuiña, recoñeceu no Cateriña. Hai un bota man regable, díxolle con voz amable: vas así? Non hai quen o entenda, sen bolsa e sen merenda. Deulle unha mochila das boas e unha empanada de iroas. Mais pesado que lixeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo, no sombreiro unha capa, aferrado a casaca, unha mochila das boas, unha empanada de iroas. Así seguiu firme como un piñeiro o noso pequeno Romeiro. Bo camiño, Valentiño! Andaba contento e loufán cando topou a cibrán. Mais por sabio e por vello, deulle o mono este consello: se lonxe queres chegar, ante ollo e compás has de levar. Regaloulle un cus de prata do tesouro dun pirata. Cheiño como un roupeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo, no sombreiro unha capa, aferrado a casaca, unha mochila das boas, unha empanada de iroas, o compás dun pirata, o anteollo de prata. Así seguiu paseando o pequeno peregrino. Bo camiño, Valentiño! En cada etapa da viaxe aumentaba a súa equipaxe. Mesmo había unha fila para encherlle a mochila. Chismes abondos levaba, é que nada lle faltaba. Maiores e pequeniños desexábanlle ao peregrino: bo camiño, Valentiño! Vedes cantas cousas lle querían dar? Mirade cantas cousas. Enriqueta a xeleta regaloulle unha raqueta. A orangutana Basilia as fotos da súa familia. Todas as fotos son familiar. E Filipe Marceliña porcelana da máis fina para levar na mochila. O noso alegre pingüiniño, cargado como un burriño, non podía dar un paso con todos os por se acaso. Ai, con peso no pescozo, algo moi temtemordo, bailou e bambeou, e no chan acabou, pataplá. Mirade os pés dele, acabou no chan. Cos pés cara ao ceo e as costas no terreo, pensaba o coitadiño que era fin do seu camiño. Atrapou así Timoteo Xabarín e cun sorriso traveso liberouno de tanto peso. Empezou a comer todas as cousas que puido. Valentiño botou un suspiro satisfeito e agradecido e regaloulle o momento todo o seu cargamento. Toma, toma, toma. Así marchou lixeiro, coa cantimplora e co sombreiro, coas mans nos petos e un pano amarelo, directo cara ao seu destino. Bo camiño, Valentiño! O aburrí, por último, o último conto que é... ¿Sabes? Sí. Yo también. Boa saltarín ata fin da terra, que está tamén en inglés. Vou a contar en español solo, para que se non se fai. E tamén, fly a little grasshopper to the end of the world. Queres en inglés? Sí. Contas dúas en inglés? Bueno, a ver como facemos. Vou facer unha mezcla, vale? Vale, sabedes que este era o saltón saltarín, se o coñecedes. Esta era a súa amiga, a miñoca. Non era a mesma miñoca que a miñoca, ou si? O saltón saltarín choutaba coas mans ben abertas. 1, 2, 3, berraba. Mentres miñoca observaba. Que faz, miñoca? Que faz, meu amigo? Anda intentando voar.
quere levarme, mas non o consigo. El quería voar, pero non conseguía. Facía así, e non era capaz. E onde queres voar? Preguntou. Sei que estamos en Quilmas. Isto é Quilmas. Sabedes onde está Quilmas? Carnota. Sabedes onde está o Pindo? Pindo, sí. O monte do Pindo. Sei que estamos en Quilmas, debaixo da Moa, na Corca Becerra, que é unha praia que hai en Quilmas. E quero voar aquel faro bonito, ao precioso faro da fin da terra. Acaso non sabes que é saltón? Dixo Miñoca. Non sabes que és insecto e non eres gaivota. Eu podo chontar, respondeu Saltarín. Podo correr e xirar, podo ir adiante e atrás, e ante se me descuido, verme bailar poderás. En inglés é, I can hop, said Grasshopper. I can run, I can twirl, and go forward and back. I can dance like a dancer. I know that I totally rock. Bueno, é para manter a rima, pero non é exactamente a traducción. Vale. Xa sei que podes bailar a muilleira, dixo Miñoca. Distinto de cruzar este mar, máis aló da Lobeira. En inglés. I know you can dance a muilleira, said Earthworm, but not fly beyond a Lobeira. Ai, non sei se arriba. Saltarín mira ao mar. E se afón? Pensou, sentindo de súpeto medo, como non me digas, como o coelliño branco. E se afogo? Se caio no mar, podo afogar, pois nadar ben sei que non podo. En inglés. Vale. Grasshopper looked at the sea. What if I drown? He thought, feeling fear. Fear and medo. What if I drown? I know I can swim. I can't swim. That's so clear. I know I can't swim. That's so clear. A súa casa marchou con cara triste e algo lento, con tal boa sorte quedou, cunha cuncha que di lupa dentro. Sabedes quen foi a raíña lupa? Unha raíña que diz que hai no monte do Pindo, vale? Sendo ela a raíña do monte, desde moito antes de entonces, un desexo que viu moi contento xa naquel mesmo momento. Isto che pido, pensou, quero voar aquel faro, a fin da terra voar, como se fose un paxaro. Chegou a noite e dormiu, coa cuncha guardada na man. Soñou que estendía as súas ás e dun chouco saía do chão. Estaba na moa e botaba a voar. Voaba por riba do mar. Viaxou primeiro a Lariño e viu aquel faro tan lindo, e logo sorrindo mirou con cariño a súa corna becerra e con ansia voou ata a fin da terra. Chegou aquel faro e nun corno da vaca sentou. Un corno, bueno, unha cocina, pero por dicir un corno da vaca sentou. É tan fermoso, pensou, é tan fermoso este faro e as vistas a moa e ao mar, que quero cantar e bailar. E coa vaca cantou. Vou, saltarín, vou, vou dende a moa, Lariño e Fisterra, de faro en faro chortando, Lariño, Vilán, Touriñán, Finisterra. Ali descansou un segundo, ollando que outros quixeran o mellor solpor que hai no mundo, o solpor da fin da terra. No, aquí vai para la fame. Unha canción, esta. Queres contarlo todo? Porque hai amigas que chegaron máis tarde. Contámoslo, sí, queres? Contamos outra vez a parte de donde digas. Rápidamente, vale? Rápidamente. O pobre non me digas
Ten un medo que flipas, dos pés ata a barriga. A ver. Ao pobre non me digas dáballe medo todo. Todo lle daba medo. Con máis mínimo asustábase e tremía como un flan. De medo. Aquí vivía el. Unha mañá, don Medicas despertou cos ombros na follilla que caera dunha árbore e batera contra a súa ventana así. Oh, non! Corabel, non! Un terremoto! É o fin do mundo, Dios mío! Estive escondido debaixo das sábanas. Sí, estive escondido debaixo das sábanas da cama durante Unha hora. Onde está o número 1? Durante unha hora inteira a barriga lle facía da fame que tiña. Despois dunha hora sacou a cabeza así e mirou a un lado e ao outro. Menos mal, vou almorzar. E baixou a cociña, encheu unha taza de cereais e botoulle por riba leite. E que fixeron os cereais? Oh, non! Fixo da medicación. Oh! Que foi eso? Disparos! É a guerra! Esconderse debaixo da mesa durante canto tempo? 2 horas. 2 horas estivo debaixo da mesa 2 horas. Ao cabo de 2 horas, porque o estómago lles facía que se apareció un león, comeu os cereais fríos, o leite frío e saiu a dar un paseo polo bosque. E atopou que unha miñoca que sacou a cabeza do furadillo e lle dixo: "Bos días!" "Oh, non!" dixo do que dices. "Unha serpe! E vai-me comer!" Esconderse detrás de unha árvore. 3 horas detrás de unha árvore. A miña que dicía: "Pero que te pasa, bestia?" Nada. Estivo aí detrás da árbore 3 horas. E ao cabo das 3 horas mirou, encheuse de valor e decidiu seguir o seu camiño. Parecía que non había ninguén, ou sí? Había quen? Quen había? Un elefante. Era un home, e que facía? E que dixo do Medicas? Desmaiouse. E cantas horas estivo desmaiado? 4. Ata que o home lle dixo, cando despertou: "Pero tienes moi asustadizo, meu home. A ver, que te pasou? Por que estás tanto medo?" "Non sei, vouche contar o segredo. Se contas ata 10, cando algo che dea medo, xa deixa de dar tanto medo. Vale?" E despedíronse. Seguimos contando, sí. Don Medicas decidiu volver a súa casa. Cruzando o bosque, pisou unha ramiña que fixo... "Oh, non!" dixo Don Medicas, "non!" Pero lembrou o consello e que fixo contar ata 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Xa non tengo medo, solamente era unha ramiña. Que tontería. Dixo aliviado. E que pasou despois? Seguiu camiñando e viu en riba dun penedo un que? Un moucho. E que dixo?
eu ben vin estar o moucho riba daquel penedo, non che teño medo, moucho non che teño medo, eu ben vin estar o moucho riba daquel penedo, non che teño medo, moucho non che teño medo, xa non che teño medo. E foi moi contento de volta para a súa casa, vedes? E dende todo me dicas cambiou. Agora xa non treme, nin berba, nin se acocha debaixo das sábanas, polo menos tanto como antes, vale? Bueno, e cantamos esta parte de pero señor medicas, agora non ten medo, agora xa anda ledo, funciona o plan. Moi ben! Perfecto! E podo correr. Podes correr ti? Podo correr? Moi ben! E xirar. Que queres xirar? Xiras ti? 3 veces tamén! Xirar. Podo ir adiante e atrás. Camiñar marcha atrás, podedes? Para atrás, adiante e para atrás. E ata se me descuido, verme bailar poderás. Sabedes bailar a muñeira? Sí.